Houve un problema co bispo, porque encima, como era un revolta daquelas, tiñamos o famoso Camiño Saiz, un home que, un bispo que ademais prohibira romaxes e todo tipo de gaiteiradas nas procesións, nas igrexas, porque se iba en contra do espírito cristiano, cando Xesucristo ainda non sabía, non había gaita, non había gaita. Incluso despois a movilización foi moito máis forte porque non lle querían dar enterramento cristiano. Entón, bueno, entón sí que xa o povo. Pero bueno, realmente se hoxe en Ourense se intentase montar unha industria como pode ser celulosa de Pontevedra dicindo que vai haber 200 empregos, non habería a movilización que houve nos anos 70. O cal, evidentemente, moitas veces a sociedade involuciona. Eu teño claro, non? Porque dices, como nos 70, con toda a crise que había económica, con un... podemos hablar moito máis, se houve un pobo que resistiu, se foron capaces de botar abaixo o sinsentido de levar adiante isto. Ben, o de antes sería, o resumo sería todo por la pasta, non? Podría ser un titular unha persoa. A mí me comprometeste a ver como influye ENCE na política forestal, no Montre de Galicia e demais. Bueno, ti como eres editor, polo que vi fai pouquinho escribimos un librinho que ocupa un oco en Galicia, que se chama Ecología Política. Ocupa un oco porque en Galicia, pois, aparte de que teñamos alguna revista e demais, pois a verdade é que non estaba coberto este espazo, dándolle un enfoque multilateral e moita xente que colabora. Eu, humildemente, escribí unha pequena colaboración, precisamente falando da política forestal, e precisamente se atocaba, sin saber que se me houbera desinvitado, pois o tema ENCE, non? Entón, bueno, se me permitides así solamente un resumo moi rápido para non cansar, unha das preguntas, ou bueno, que a Administración continuamente nos dice, que a pregunta que nos facemos é se o sector forestal é estratégico para Galicia. Evidentemente que é estratégico, dentro do punto de vista económico, ecolóxico e social, non? E aí sí que incluso moito máis desde o punto de vista ecolóxico, porque falamos moitas veces de miller de emprego, falamos, eu sempre digo, bueno, un que traballa, sobre todo, con cativos, con colexos, con institutos, entón sempre digo, por exemplo, madeira, papel, medicinas, biodiversidade e demais, pero se puxéramos na balanza a auga que bebemos, a auga, o aire que respiramos, cal é realmente o valor dos ecosistemas forestais. Agora, unha vez que pasou, o cumio do clima a París, non, os bosques son un dos elementos imprescindibles e importantes se queremos que, bueno, que as futuras xeracións poidan vivir no planeta, que de momento non temos outro, eso é así. Pero indo a outros datos, xa, do punto de vista máis económico, pois o sector será alrededor de 30.000 postos de traballo, 7.800 postos de traballo na silvicultura, ou xa, todo o que é o tratamento, podas, tareos, repoboacións, 15.000 empregos no sector do moble, 6.400 na industria de primeira transformación, taboeiros, chapas e fibras, e, curiosamente, fábrica de pasta, ENCE, que é a única que temos, por sorte non temos máis, de papel e cartón, son 926 traballadores. Co cal, incluso, moitas veces, cando se fala da importancia económica de ENCE, pois, bueno, a nivel de emprego, estes son datos oficiais. Non están ahora vindo o machín, son datos da Consellería de Medio Rural, das Consellerías de Economía e incluso do Goberno Central. A superficie arborada ocupa en Galicia o 48% do seu territorio e antes fixaches tamén xa comentaches que se houvese un pouquinho que se fixo por montes veciñais e man común en Galicia, propiedade de dereito xermánico, única maneira de propiedade, bueno, Karl Marx, cando escribiu o que escribiu a tal noso galego xa, resulta que fai moito tempo éramos marxistas sin sabelo, porque a propiedade dos comuns veciños, propiedade comunitaria. Bueno, que é un principio básico se queremos falar deste tipo de organización. É que si é certo que o franquismo atreveuse e o famoso patrimonio forestal, entre outros, cando nesta industria, como pode ser ENCE ou outras industrias, botou man dos montes que viñan da época sueva de ese tipo de propiedade. E despois, con toda a problemática, que supuxeron os incendios por unha política moi agresiva de ocupación de forma ilegal, sin ter en consideración veciños e demais, e os propietarios. Bueno, se seguimos así un pouquinho, hai un estudo. A ver, estudos hai moitísimos. O problema é que lle fagamos caso aos estudos, igual cos informes, os ditames e demais. O que teñamos en consideración, a opinión do mundo da universidade, que é algo que sempre pedimos aos ambientalistas. Curiosamente, nese sentido, somos conservacionistas. Non conservadores, pero somos conservacionistas. É dicir, vamos a ver, se neste país temos unha universidade, temos científicos, temos
como os propietarios e demais, temos que ter en conta a súa opinión para desenvolver unha política forestal. Bueno, eu entre outras cousas, humildemente, non? Porque realmente tamén non facemos ali moito, porque estes consellos que se crean porque xo impón a Unión Europea, porque ten que haber unos organismos de participación pública, formo parte dun consello forestal que xa ten 11 anos, e que continuamente dicimos queremos que se crea unha mesa de traballo sobre política forestal, sobre incendio forestal, non? Evidentemente, o silencio e non se fai. Cousa contraria ao que se fai no resto de Europa, que non solamente é que aconsellen, senón que neste caso aplican a legislación. Bueno, pero eso sería moito máis longo. Somos unha potencia forestal, e este é un dato importante. Cando a Xunta de Galicia continuamente nos está dicindo que en Galicia se corta o 50% da madeira do Estado español, e é certo, son datos tamén oficiais, Xunta e tal. Pero é que hai un dato importante, e onde entra ENCE e a industria forestal deste país. Porque ademais, agora últimamente hasta se nos enfadan, dicen, non, non, os datos últimos xa que cortamos o 60%, o cal ainda máis a meu favor, o que vos vou comentar agora. Pero curiosamente, só facturamos o 13%. Cortamos o 60%, e este é un dato importantísimo, e con isto aquí xa podíamos parar, dicen, xa non hai máis nada que contar. Se cortamos o 60% e só facturamos o 13%, eses son datos que nin siquera na época colonial de Sudamérica, o Estado español, ou naquela España, ou calquer país africano, ou os países productores de petróleo. Vale, somos unha colonia. Producimos materia prima, producimos madeira de mala calidade, porque despois, ahora, outros datos tamén importantes, non? Que vos vou a comentar. Pero, bueno, este é un dato que deixa claramente o que está pasando neste país, o que pasa que a industria forestal deste país é que se están aproveitando, esquimando, estragando e desfacendo un país. E económicamente non hai ese retorno. Hai outros análisis que se fan tamén desde a Unión Europea, distintos analistas forestais, onde dice que moitas veces os productores da materia prima non son os beneficiarios, senón que estes beneficios vanse a outro lado. Bueno, pois estamos nunha situación destas. Isto é tremendo e é algo que nos ten que facer, pois, recapacitar tamén como sociedade, non? Hai un estudio que fixou a Universidade de Vigo e a Politécnica de Madrid, Estudo dos Recursos Forestais de Galicia 2005-2008. Entón, bueno, reflite, Galicia tivo nos últimos 15 anos unha perda dos seus recursos forestais que podía chegar ao 30%, perda de masas arboradas de piñeiro do país. O estudo reflite que a industria da madeira en Galicia enfrontase a unha situación de reducción de materia prima. A ver, producimos madeira de mala calidade, estamos especializados en producción de madeira para pasta de celulosa, para madeira para moer, sin siquiera levar adiante ou sin, digamos, respetar os mínimos criterios forestais a hora dos turnos, medre da madeira, turno de corta, non? Eso é importante, senón que cortase simplemente, igual que se tes unha leira de millo, oi, pois, os piñeiros, ao mellor cortalos con 25 anos, os eucaliptos cortalos con 12-15 anos, a cendas moi cortas, pero, bueno, cando podías ter un rendimento moito máis superior. E resulta que a industria, que foi a primeira, digamos, industrialización, a primeira revolución industrial en Galicia foi precisamente os aserradoiros, non? Bueno, hai un dato tamén tremendo, porque a nivel de aserradoiros tiña por aquí o dato. A finais dos anos 70 había 1.500 aserradoiros en Galicia, quedan só 400. 400 a pechando. Vale, que este sí que creaban emprego, sí que levaban adiante un traballo, digamos, bueno, medianamente armónico, en canto que pode ser unha explotación forestal, máis racional, non con estas cortas aceitas que vemos a cotío. Bueno, bueno, este estudo da Universidade de Santiago pois é importantísimo, porque o que dice é que nos, a madeira de calidade, e iso vémolo cando se vai facer calquera reforma dun edificio, as portas e demais, normalmente non proceden a madeira de calidade, en Galicia temos que importar. Vale, cortamos ese 50%, pero daquela maneira, non? Hai un plan forestal, e isto tamén é importante, que se aprobou no ano 1992 por unanimidade, bueno, non é por unanimidade, como se dice, non no mundo parlamentar, pero por consenso, por maioría, e, bueno, si foi por consenso, de verdade. 1992-2030, plan incumprido na súa totalidade, pero, curiosamente, o único que se cumpriu foi a superficie que tiña que ocupar o eucalipto. Foi o único que se cumpriu. Con axudas públicas, e isto tamén é importante, fixéronse repoboacións de todo tipo de terras. Eucaliptizáronse bisbarras enteiras,
En 1991, o plan forestal foi aprobado no 1992. No 1991, o eucalipto estaba excluído da orden de axudas á producción forestal, o sea, a reforestacións. Sin embargo, e despois aparecerá aquí unha persona, e aparecerán as famosas portas xiratorias, que agora todo o mundo fala delas, pero están tamén así como moito, moi agochadas, non? A Xunta de Clas chegou a pagar 182.000 pesetas, o sea, 1.093 euros, o 100%, que che costaba unha repoboación en hectárea, hasta que varios grupos ecologistas denunciamos en Bruselas este sinsentido, porque era o único territorio de Europa que subvencionaba a plantación de unha especie de medra rápido, con todos os problemas que supuña no solo, e sobre todo agora o que vos conto. Nunha década, acabaron esas previsións, o plano forestal xinaba hasta, 2030. O sea, 1992, no 2000, xa tiñamos ocupada a superficie que o Plan Forestal de Galicia, diseñada entre outros, evidentemente, por ENCE e por grandes grupos industriais, xa tiñamos ocupada a superficie que eles preveían. Entón, pasamos, superábanse en 84.000 hectáreas o previsto, en o ano 2000 as masas puras de eucalipto eran 174.000 hectáreas e 396.000 hectáreas as masas mixtas. Bueno, o que pasa é que o eucalipto, ao ser unha planta, primeiro, por cuestión, cando tens un incendio de máis, unha planta pirófita, co cal os rumes axuda e a súa expansión, máis despois tamén é unha planta colonizadora, co cal tú entra nunha fraga, pouquinho a pouco vai ocupando o espacio, vai desaparecendo as outras especies, non? Bueno, un dos máximos responsables precisamente do cumprimento destes objetivos, un dos que diseñou o Plan Forestal de Galicia, unha persona, seguindo falando do mundo dos enxeñeros que empeza a existir, é o seu primeiro emprego despois de rematar a súa carreira de montes en Madrid, e foi un fichaxe de don Manuel Fraga Iribarne no seu momento, foi don Carlos del Álamo Jiménez. Don Carlos del Álamo Jiménez, pois, hoxe é conselleiro do Grupo ENCE, igual que esta señora que se apelida Facino, que ahora non é o nome de Dona Isabel, vale, Dona Isabel, don Carlos del Álamo Jiménez, que, por certo, tamén o mundo forestal é moi corporativo do ano pasado, foi unha gran ledicia para a moita xente do mundo forestal, porque o Colexio Oficial de Enxeñeiros de Montes lle deron a medalla de ouro ao mérito forestal. Entrando neste sentido, neste bucle de todas estas situacións. Non? Bueno, hai unha máis un refrán galego que dice que as cousas podes facer ben mal ao revés. Se as faz ben, non hai nada que dizer. Se as faz mal, intenta as facer ben, pero si non se mal. Pero se as faz ao revés, é que hai unha actitude premeditada. Entón, neste caso, na política forestal, na eucaliptización destas bilbarras e demais, que as cousas están se facendo, evidentemente, ao revés. Temos unha lei de montes, ahora non lo lembran a cotidio, non? Pero, claro, unha lei de montes ten que ter como objetivo pues, ter un bo estado de conservación da superficie forestal, incrementar a diversidade biológica, protección efectiva dunha proporción significativa de todos os tipos de ecosistemas forestais. Os grupos ambientalistas levamos moito tempo, pero moito, eu xa non me leo, se cara que pedimos, que en Galicia ten que haber unha rede de espazos naturais protegidos. Ahora vedes que últimamente hai unha campaña en todos os medios de comunicación, na radio, na televisión, aparecen nos xornais e tal, Galicia é un espazo natural, non sei que, e agora falan das redes de espazos naturais protegidos de Galicia, que dices, pero bueno, non entendes, porque isto é unha demanda de fai máis de 30 anos. Podemos incluso utilizar exemplos de outro lado, as Asturias xa fai medio tempo que ten unha rede de espazos naturais protegidos, Andalucía ten unha rede de espazos naturais protegidos, calquera país de Europa ten unha rede de espazos naturais protegidos, pero é que é xeolóxico, porque é un dos reclamos turísticos e ademais é precisamente a concienciación do conxunto da ciudadanía cando viaxamos por aí o primeiro é que buscas, chegas a Pontevedra, hai unha batalla, e agora que podo ver? E tú te dices, pois que este sitio podo ver tal. Bueno, pois en Galicia descubrir unha hora que ten que haber unha rede, pero ten que haber unha rede cando temos prácticamente todo o que eran as zonas de alto valor medioambiental con, bueno, sería moi longo lembrar, pero bueno, sin máis, no ano 1972 o CSIC, o Centro Superior de Investigación Científica, decía que se había un territorio que se tiña que declarar espacio natural protegido, por exemplo, era o Courel, porque a zona, desde o punto de vista de flora, de máis importancia, de máis variedade florística do conxunto da Península Ibérica. Estamos falando do 72, o Courel é Rede Natura 2000, pero non é parte natural. Igual como a cito central Ourensán, ou como pode ser Antares, non? Que son unha da referencia, ou como pode ser Trevinca. Imaginadvos hasta que punto chegamos, que fai nada, fai
dos meses o así. Hubo unas jornadas sobre desenvolvimiento de alta montaña en la zona de Treblinka. Entonces, vinieron unos compañeros de Zamora. Entonces, claro, dentro de Europa tenés unos planes transfronterizos, o en este caso unos planes transregionales. Entonces, la zona de Sanabria está declarada parque natural. Entonces, hombre, podíamos establecer unas alianzas, podíamos... Entonces, detectaron sus galegos que no podían hacer alianza ni podían llegar a determinadas ayudas que hay la Unión Europea por los espacios naturales protegidos. En este caso, se pasa una política conjunta de dos comunidades autónomas y de dos países, porque de esta parte no está declarado parque natural. Entonces, bueno, después esto sería mucho más longo. ¿Qué pasó en este país? Cada instalación de parques eólicos y demás, cuando se declara una utilidad pública, por parte de, en vez de posicionarse de lado los propietarios, en este caso los comuneiros. ¿No? Bueno, estaba hablando de la ley de montes, vos contaba que una ley de montes tiene que establecer una medida de regular criterios de sustentabilidad, de promover la ordenación del territorio, mejorar establecer redes de espacios naturales protegidos, red de conservación de bosques singulares, que aquí no metemos, red de seguimiento ecológico, bueno, una serie de medidas. Bueno, pues la ley de montes de Galicia fue aprobada sin tener en consideración ninguno de estos objetivos. Y fijémoslo al revés. En Europa, cuando se diseñaba en Europa, o en el caso del Estado español, esto empezó con el gobierno del Partido Socialista, ese vino o gobierno Aznar, curiosamente. Primero diseñas una estrategia forestal, elaboras un plan forestal y después elaboras una ley de montes. No, en Galicia elaboramos una ley de montes. Ahora andan, no sé, que tenemos que tener una estrategia, porque como no tenemos estrategia, pues ahora es la de una estrategia. Y después digo, yo el plan forestal está en revisión porque se incumplió prácticamente todo, como vos estabas, sobre todo la inversión. Digo, no, como un torre de ese, donde yo digo, yo soy un hombre, como mínimo es conocimiento. Me considero, pero digo, bueno, se decía Platón, hace 2500 años, lo importante era, prácticamente todo está inventado, copiar, mejorar y adaptarlo a los condicionantes y Dios intrase de todas estas cosas. No se nos cuenta, ¿no? Por 2500 años nos andamos ainda tratando de descubrir algunas de estas cosas. Bueno, es cierto también que no vuelvo a decir que los incendios en Galicia, aunque parte, no vamos ahora tampoco ni vamos a solucionar el problema, pero hay un feito tremendo, ¿no? Que tenemos el 7,7% de la superficie forestal del Estado, o sea, no llegamos al 8% de la superficie forestal del Estado. En los nuestros montes produce su 40-50% de los incendios forestales. Calcinamos un 25-30% de la superficie estatal cada año, de media. Bien, tenemos un incendio cada kilómetro cuadrado, de media, kilómetro, dos kilómetros, mientras que en el Estado hay un incendio cada 25 kilómetros cuadrados. E diré, Trevor, esto que ten que ver tamén, por exemplo, os eucaliptos e demais, pois os monocultivos, a destrucción dese espacio de mosaico que tiñamos en Galicia, que era típico de Galicia e demais. Isto fai que os incendios cada vez sexan máis virulentos, máis perigosos, e co cambio climático, que é máis que evidente, e non fai falta ser científico. Bueno, ahora esperemos que con esta encíclica que sacó fai pouco o amigo Francisco, o de Laudato Si, onde colle nos dá razón ao mundo ambientalista e ao mundo científico e demais, agora últimamente sempre digo, bueno, a lo menos, como casi todo este mundo, como ben dicías, que por aí andaban obispos, eran duopos, e eran non sei que, non sei cuánto, como son creyentes, por lo menos que sigan por mandamento do Papa, xa que non teñen en conta a legislación da que nos dotamos o resto dos mortales, os humanos, pois por lo menos estes se siguen por mandamento do seu guía espiritual, están pecando. Digo eu, se tuveramos, non sei se era un teólogo, pois supongo que non era. Bueno, quero dicir que sí, o tema de eucaliptización destas bisbarras, evidentemente, afecta tamén na problemática de incendios. Bueno, pasou xa máis que tiña un apunte, pero bueno, é importante. O ano pasado foi, non? Tamén tú, cando tens un monocultivo, ter garantizada a producción, evidentemente, desenvolves unha política económica. E, entón, a política económica está clara. O ano pasado, en concreto, da noite para a mañá, entre ENCE, entre a papeleira de Navia, máis a de Portugal, dixeron, de hoxe para a mañá, baixamos o eucalipto 25%. Punto. E dixo, bueno, vamos a ver. Pero como así de golpe? Isto é dumping de chama, non? Alianza de varias... Eita, coca, rematas co sector. Pero se vamos a mirar así algún dato, por exemplo,
É unha noticia que aparecerá no país, Voz de Galicia, Voz de Asturias, 15/04/2008. Nuevo buque, no cal investiron 8 millóns de euros, Yance recibirá cada 20 días o barco cargado con 40.000 toneladas de madeira, importación vital e esencial para a fábrica de celulosa. Non sei se vou lembrar daquela época que había como un bule-bule de que Yance tiña que pechar porque non tiña garantizada. Non é certo, ten máis que garantizada a materia prima. O que pasa é que, precisamente, para deixar o prezo de vez en cando, non, esta importación está facendo de forma continua. E despois, podíamos entrar isto dos datos que utiliza ANCE dicindo que, produce 370 postos de traballo directos. Este es coñecere de los porque son veciño urbosos, 800 indirectos na Bilbarra solamente de Pontevedra, o sea que máis de un escanto. E dice que crea 5.000 postos en Galicia. Esos son datos que utiliza ENCE. E a conta da prórroga, o señor Núñez Feijóo, entre outras cousas, empezou a falar, aparte de todos estes tal, que estaban os camioneiros e que estaba un montón de cousas, e esta prórroga, se pode dicir, se polo secularon, porque se van que hasta o 2070, ou fora, o 73, me parece que son 70 anos, o sea, un goberno en función, que cual, igual que ahora, o de Reganosa, o demais, único, esta é un pouco a situación, eu farei o resumo, despois hai un poquinho máis para debate, ou se queredes alguna pincelada máis, ou demais, sin entrar xa nos efectos que non son científico, vaya, pero están tamén un montón de estudos, e deso, por exemplo, tanto botánicos como ornitólogos e demais, dicen que unha plantación de eucaliptos é o máis parecido a unha leira de millo ou unha leira de centeo, desde o punto de vista de biodiversidade, non? E se é certo que os países que teñen cultura forestal sí que diversifican a súa producción. Sin entrar ahora, pero con eses datos que bordei do Inventario Forestal Nacional, con esta superficie que vai moito máis alá do que incluso, porque, a ver, o plan forestal, non nos esquezamos, plan forestal, política forestal en Galicia, política de loita contra incendios, diseñea a gran industria. Yo que lle chamamos lobbies e grupos de presión. Non a diseña a sociedade. De aí ven que ante a demanda, porque hai exemplos, hai unha máxima, isto era o sexto programa sobre medio ambiente, o sexto e o sétimo tamén, eu mesmo, porque poucas cousas cambian. O sexto programa de medio ambiente da Unión Europea, e os consellos que dan en Francia ou en Suecia, Finlandia, os países que teñen cultura forestal, dicen que a política forestal tense que diseñar de abaixo cara arriba, ter en conta a opinión do home da rúa, dos propietarios, da universidade, dos científicos, do conxunto da sociedade, e así como podes diseñar unha política forestal, como podes proteger a un país, como podes proteger o que falaba antes dos paisaxes de mosaico, como podes evitar a destrucción da perda dun medio rural. Onte, lendo así a uns, a mí o que máis me indigna é que os que vivimos en zonas urbanas non nos recatamos tanto, pero nos últimos 5 anos en Galicia, cando nos contan isto, é que Rosalía era unha chorona en 1880, foi a Rovas, este vai, non sei que, non sei canto, problema de emigración. E eu digo, daqueles que escoitabas cantar de Bastavales, ainda quedaban campanidos. Hoxe nas aldeas estás enterrando a xente en silencio, porque xa non queda ninguén que toque as campas. Nos últimos 5 anos en Galicia marcháronse máis de 118.000 mozos e mozas. Iso é unha media de 20.000 mozos e mozas ano. É unha población superior a que ten a cidade de Ourense. 118.000 mozos, son datos estadísticos tamén da Xunta de Galicia. O cal, ENCE beneficioso por nosos montes ou a industria forestal está cumplindo isto que vos decía dos datos de emprego e demais? Hai un estudo que dice que cada 100 hectáreas de monte producen un posto de traballo directo solamente en tratamentos silvícolas, ou sea, por exemplo, dedicado a pastos. Galicia ten 675.000 hectáreas de montes veciñais ou man común. Se estes montes veciñais ou man común estuveran xestionados de forma axeitada, tiña que haber 6.000 postos de traballo directamente, solamente, nos montes veciñais. Mais despois, a superficie que xa propiedade privada de cada unidade. Entón, vemos que é un país que se nos está indo das mans, que nos marcaron estes grandes grupos empresariais a política forestal e todo o demais, que este ano vais a investir outra vez 173 millóns de euros en incendios, 173 millóns de euros
en aviones, en helicópteros, externalización, en empresas, bueno, de que fan distintos estudios, van a comprar ahora un Eurodrones, mercaron un montón de emisoras, ahora cada forestal va a tener que llevar 4 o 5 emisoras, el problema es que como levas 4 o 5 emisoras, entonces lo tenéis que mercar una mochila para ver cómo cargas con 4 o 5 emisoras y ver cómo vas a antena para arriba. No, son Asia sorna, pero era triste, era triste realidad. Ben, entonces, tamén a semana pasada estando en Ourense precisamente xa dicía, os que estamos nesta sala estamos concienciados, témolo claro e demais. O problema é que como somos capaces de estructurar este país dunha vez é por freno a esta situación, dicía yo, non sei, como xa temos feito de todo, plataformas en Ourense, bueno, formamos parte, está por aí un compañero meu de todo tipo de plataforma, Río Olimpos, a non sei, o Comité de Defensa do Monte Galego, antes tiñamos unha que era contra a desertificación, precisamente por lo defeita medioambiental, defeita demográfica, defeita social. Estamos cumprindo unha expresión, hasta o carallo sabe tanta, teremos que facer unha concentración de plataformas, os de Pontevedra, que tedes un problema que o de Ría, evidentemente, na Raia temos outro problema no interior do Ler, a ver se somos capaces de xuntarnos, ter concepto de país, de que isto se nos está escapando, e, bueno, eu sempre digo, eu tamén me considero político, aunque non viva da política, pero os políticos, de alguna maneira, que teñan a valentía, porque tamén temos que un pouquinho apartar a cobardía esta, de, bueno, vas con perde plomo, claro, é que se me enfrento directamente con Ence ou con outro, vou perder aquí 500 votos, claro, se son estes datos que utiliza o amigo Núñez e compañía, son moito máis, vas a perder 5.000 máis 800, máis outros 300, 10.000 votos só en contra. Se realmente vive esta xente. Bueno, pois eso, son horas de por freo a unha situación de desfeita. Un dos grandes problemas, por exemplo, dos monocultivos, xa remato, é o que está pasando xa con este bichinho que se tropea os... Entón, se ves ahora desde Caldas de Reis para aquí para Pontevedra, ves como todos os eucaliptos están desplumados, para ver que su bonitero xa, había unhos cachondos xa fai tempo alá, porque había un solo bichinho que comía os eucaliptos. Perdona, pero se me toca este porque así, un pouco, que era moran con unha fora canta, entón, alá había un mor de Huelva, claro, eran andaluces, e dixeron, hostia, pero algún día hai fora canta en Australia, pois vamos por fora canta para Australia, e alá foron, viaxaron en avión hasta Australia, pero xeron unha fora canta para fora canta aquí, non. Isto non quer dizer que houve literos que trouxeramos nós, pero, bueno, aí anda, está escarallando unha boa parte, está se gastando... Entrou por Ence, sí. O primeiro sitio que se detectou foi precisamente o frente de Ence e o Ureza. Pero que le viramos, introduciron a plaga que se está pateando, o mellor este foi intencionadamente, porque agora temos outro, xa non chega co globo, senón que sabes que na alta montaña están metendo outro. Un que lle chaman. Bueno, despois xa hai preguntas ou sobre isto, digamos, algo que os respondemos.